de falar cuáles foron os motivos que me levaron a escrever en galego. Eu non sei se existen motivos ou razóns particulares en min para eu escrever na lingua dos galegos. Como diría un clásico, escrever en galego na Galiza é de natura. A miña orixen de clase e a asunción política da mesma feita por min é o piar do porqué optei da miña mocidade de escrever en galego na Galiza. Nacín e criéme en Monte Alto, e a miña mãe tiña un posto de venda de queixo ovos e mel no mercado da Praza de Lugo. A lingua que falaban as mulleres dos mercados entre elas é o galego. O meu pai, xunto con outros compañeros, formaban a Orquesta Coruña para gañarles no fin de semana un diñeiro ben necesario para casa. Meu padriño era músico e compuña pezas musicais folclóricas galegas para ser encenadas por coros, e que en 1957 publicou un libriño de contos contumistas en galego. Tamén amigo do meu pai compuña muñeiras, saralás e desas cousas. A lingua vehicular entre eles está por demais de dicer que era o galego. Podíase dicir que viví nun ambiente senón galeguista, porque que eu saiba non había finalidade política nesa conduta, si era pro galego ou galeguizante. En 1963, e recén cumpridos 18 anos, axudo con outros compañeros a fundar o Facho, que se converteu na referencia cultural na Coruña nun momento en que se celebraban por primeira vez o Día das Letras Galegas. Escrever en galego nos comenzos dos anos 60 en volantes e revistas clandestinas é unha opción nitidamente beligerante. Aí é onde eu aceptei a miña escritura na lengua do país. Mas nas razóns intelectuais sempre teño un presente o consello dun vello amigo meu que di que o simple sempre é confuso. Con certeza, a realidade sempre é complexa porque abrangue moitas variables en si mesma, porén nunca é inalcansible se temos na mão as ferramentas e metodoloxías aceitadas. Na conduta humana nada é inocente, aquela sempre obedece a motivacións e razóns. A maioría dos actos dos libres teñen os seus peares na dignidade e na propia autoestima, quer do colectivo, quer do individuo. Estas son as enerxías que moven as coitelas para discernir o complexo e axudar a desligar o real do falso. É o poder burgués que construye con forma o imaginario dos asoballados, dos sometidos. Sen a doma e casa de cada un e a vez da maioría dos componentes das clases populares, a aceptación do discurso de dominación non sería posible. Neste marco ideolóxico desenvolvese hoxe o capitalismo, cujos creigos ou intelectuales, na súa función de capataces do sistema, producen con enos más medias a consigna en razón dos intereses dos seus amos. Esta tesitura en que está mergulhado o home, tanto colectivo como individualidade. A emancipación da persona concreta en tanto que colectivo se ten que dar nas variables que o conforma, en a que o fan posible, a economía e a cultura. Só cando as clases produtoras de toda a riqueza, as traballadoras, no seu conxunto sexa a dona da riqueza que producen, serán libres. E non pensar global do seu que facer productivo, onde o ser humano constrói e se constrói como cultura. A condensación específica e particularizada desta expresión é a que nos conforma a nós, que nos concreta como povo, como galego. A clase operaria, como tamén as restantes clases traballadoras, non é só unha categoría económica de análisis, como tampouco é só unha categoría antropolóxico-social en tanto que povo. Son concretizacións que se patruizan cada un dos seus componentes como individualidade, na esfera do súdico social como cidadán e do mesmo xeito na órbita existencial antropolóxica como persoa. Na interrelación destas cuatro variables, clase, povo, ciudadanía, persoa, dan como consecuencia a sinerxía que se repotencia ao ser asumida por o ser humano concreto con vontade de ser dono de seu. Isto é o que me entender construir nun proceso continuo e sempre inacabado a nación. Estas son as miñas razóns para escrever en galego. Non querer renegar a miña clase de origen a proletaria e asumirme como unha erva máis
da fin da campa que é o povo galego. Como diría un vello amigo meu, ser un atravesado, un louco lindo, é unha actitude vital e das máis dignas no medio da barbárie dominante que é o capitalismo. Quería votar este speech, gracias por votar, por lo menos, vai.